Gracias a ti. Falábamos de Mercedes Peón, pois escoitamos agora as voces doutras cantareiras, de Adolfina, Rosa Casás, de Asunción Garrido, de Manuela e de Teresa Lema, que volven a cantar, pero esta vez integradas na música contemporánea tamén. As Marxes, de Mario Cortizo. Este é un reto do compositor larinense para estas letras galegas, traballando desde o cancioneiro que Dorote Xúbar recollía hai 45 anos. As Marxes preséntase mañán ademais no Teatro Colón da Coruña, dentro do Festival Resis. A figura das cantareiras revive no concerto As Marxes do compositor Mario Cortizo no mes das letras galegas, que veñen ao rescate daquelas voces invencibles. O autor traza un percorrido polas recollidas da etnomusicóloga Dorote Xúbar, autora do cancionero popular galego, creando un novo son. Nos ensaios apreciamos esta bella fusión. Mario, acabamos de presenciar un dos vosos ensaios de As Marxes, non? Estas letras galegas tan sonoras, tan musicais, facía falta este xiro, este darlle un novo sentido ás letras galegas? Bueno, para nós, dende a parte musical, dende logo que é un revulsivo, non? Para sacar peito de todo o que a xente leva facendo moitos anos na sombra, de todas estas investigacións, de todas estas recollidas de campo, no meu caso de como podemos levar os arquivos sonoros á vanguarda e á música contemporánea. Entón, esta celebración das letras galegas supón un revulsivo e un escaparate. Sumerxirme nesas grabacións, que non son grabacións musicais, son grabacións de elas dúas con Dorocé na súa cociña, tomando un café e contando un conto, explicando como era a súa vida, explicándolle unha copla. Si despois isto non desaparece, xa non se pode facer. E como consegue combinar estes sons da tradición oral nunha composición actual? Cortizo integra as cantareiras, as bandas populares e a electrónica. O público poderá escoitar as voces de Adolfina, Rosa Casás, Asunción Garrido, Manuela e Teresa Lema, grazas aos arquivos sonoros gravados hai 45 anos por Doroté. As bandas son o motor das escolas de música en Galicia. A maioría dos músicos de Galicia formáronse nas bandas. Entón, facer este punto adicional de chegar ao terreo profesional das bandas profesionais, como esta banda municipal da Coruña, é moi fácil integrar deste xeito as cantareiras, non? Decía o director da banda, escoitar as cantareiras, non? Ti tamén estabas aí intentando encaixar. Bueno, porque a particularidade desta obra é que a través da electrónica utilizamos esas grabacións de campo que fixo Dorote Xúbar hai máis de 50 anos e integrámolas na banda. Estamos lle dando voz a estas cantareiras homenaxeadas que, polo tanto, ao estar homenaxeadas nas letras galegas están mortas, non temos maneira de contar con elas, pero sí que temos esas grabacións, entón integrámolas na banda a través das electrónicas. E o reto dos ensaios consiste en encaixar en contextos europeos e tamén de Norteamérica, de Latinoamérica, de integrar o folclore na música clásica e contemporánea. Aquí en Galicia temos unha tradición moi rica tamén de compositores que integraron a nosa música tradicional, a nosa música folclórica na música clásica contemporánea, pero creo que isto ten unha visión un pouco máis actualizada, de vanguarda, de utilización de técnicas non convencionais dos instrumentos, de uso da electrónica. O concerto As Marxes, no contexto do Festival Resis de Música Contemporánea, achega estas cantareiras de aire actual ao Teatro Colón da Coruña, entrada de balde, onde poderemos escoitar o fío que conecta a memoria oral co presente. Eu, da miña parte, sinto-me obrigada a deixar as cousas a xente de Galicia. É unha música do pobo e nós, os compositores e nós intérpretes, temos a obriga moral de traballar para devolverlle a xente este material que é de todos e non o podemos esquecer. Bravo.